A Xunta estreou hoxe o termómetro acoso escolar cun obxectivo prioritario: avanzar nunha escola segura, inclusiva e respectuosa. Hoxe botou a andar a última medida aprobada polo Consello da Xunta enfocada no acoso escolar. Dende hoxe os centros educativos teñen a súa disposición o termómetro acoso escolar, pensado para o profesorado e dotalo de ferramentas para previr dunha forma máis áxil e rápida unha situación de conflito. É necesario que actuemos e identifiquemos para poder previr calquer cuestión que vaya en contra da convivencia e sempre vaya orientada a reducir e a minimizar na medida do posible todo o que ten que ver co acoso e actualmente tamén con algo tan importante, tan preocupante como é o ciberacoso, non? Dende a Consellería levamos tempo implementando medidas, dando moitos pasos para mellorar a convivencia nos centros. O termómetro que nos sirve para poder identificar nun aula ou nun centro dun xeito moi rápido, moi intuitivo, se temos unha situación sobre a que debemos intervir ou non. Estamos a falar basicamente de prever, de identificar, prever e poder actuar de xeito preventivo. En casos vencellados o acoso escolar ou ciberacoso. Rodríguez apuntou que en comparación con outras comunidades, Galicia ten un nivel máis baixo de hostigamento escolar. Os últimos datos que tivemos, un número moi importante das persoas que cubriron o cuestionario, en torno ao 90% das persoas entendían que non era unha problemática dentro dos centros educativos, pero tamén levamos dicindo durante moito tempo que como só haya un caso, temos que intervir e temos que impedir que ese caso suceda, non? E en este contexto se enmarca esta ferramenta, que é unha ferramenta que se pon a disposición dos centros para que os equipos directivos o xestionen xunto co conxunto do claustro e do profesorado, basicamente para identificar e poder prever ou poder saber se temos unha problemática ou non sobre a que actuar, non? Ferramenta que xa está disponible en todos os centros educativos galegos. O termómetro acoso escolar é unha ferramenta que está xa a disposición dos centros e serve para a prevención e detección de casos de acoso e ciberacoso e consiste nun cuestionario moi sinxelo que realiza o alumnado e que se fai en moi pouquiño tempo a nivel de aula normalmente, aínda que se pode aplicar tamén a todo o centro e despois ao equipo directivo o centro obtén os datos deses cuestionarios onde se poden detectar cuestións relacionadas con situacións de acoso. Todos os datos recollidos estarán integrados nunha plataforma centralizada xestionada pola propia Consellería de Educación, na que se garantirá a confidencialidade da información individual. Esta base de datos permitirá elaborar informes globais sobre o estado da convivencia escolar en Galicia, con posibilidade de análise desagregados por zonas xeográficas, por etapas educativas ou por centros específicos.